O programa Esquiou, unha iniciativa da Deputación de Ourense para que nenos e nenas da provincia aprendan a esquiar na única estación de montaña de Galicia, Manzaneda, referenda un ano máis o seu éxito con máis dun millar de solicitudes. O total de prazas que este ano superou por primeira vez a barreira das 1000, cubríndose as quendas en apenas uns días. O compromiso coa inclusión social, unha das grandes novidades deste ano, o incorporar prazas para menores con discapacidade, tivo unha boa resposta das familias. O total de prazas está dividido en 10 quendas de 105 prazas cada unha. Destas, 5 estarán reservadas para menores con algún tipo de discapacidade. Os rapaces, ademais de estar permanentemente supervisados por monitores formados e cualificados no tratamento de nenos con algunha dificultade física ou intelectual, tamén poderán ir acompañados dun pai, nai, titor ou membro do centro educativo. A duración da estancia é de 3 días e 2 noites, sempre de luns a mércores, e inclúe aloxamento, pensión alimenticia completa, curso de esquí e as demais actividades complementarias, como poden ser tiro con arco, sendeirismo ou natación. Ademais, se as condicións meteorolóxicas non foran favorables, sustituirase o programa de esquí pola oferta de actividades de montaña, como multiaventura ou rocódromo.